Cada día son 9 os animais que son atacados polo lobo en Galicia. Vemos como o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego non fan nada, pero tamén vemos como o Goberno de España non libera os fondos para facer frente aos danos tan importantes que fan o ataque do lobo. O Goberno de España, o Goberno de Pedro Sánchez, adeuda a Galicia 12 millóns de euros que serían moi importantes para pagarlle aos gandeiros todas esas perdas que lle supón o ataque do lobo. Mentras tanto, a diferencia, a Xunta de Galicia puxo en marcha sempre medidas preventivas, pero tamén axudas para estes ataques do lobo. 2 millóns de euros para o ano 2026, protección dos gandeiros, e a diferencia con outros partidos que agora veñen aquí a erixirse en defensores do rural, cando hai que poñer en marcha medidas para o equilibrio no rural e para esa desprotección do lobo a favor da protección dos nosos gandeiros, pois votan en contra. Vímolo como o Bloque Nacionalista Galego o fixo en Europa en reiteradas ocasións, votando cos verdes para incrementar esa protección do lobo, e tamén co Goberno de España, do que son socios non só no Goberno de España, sino en moitos gobernos en Galicia.